Elena. Grazas, moitas grazas. Hola, boas tardes a todos e a todas e volvemos a este programa Casos de Violencia de Xénero. E bueno, queríamos felicitar o ano porque eu ainda non vos felicitei, sabedes que eu amo con todo o meu corazón. E bueno, queríamos, aparte de comentar isto, que empezamos un pouco mal o ano, porque o que levamos de 2019 xa temos 91 casos de violencia. E a miña compañeira Laura, quero aparte de dicir isto, que non só vai estar en exteriores, que tamén vai estar en interiores a veces, reemplazándome. Esta Laura. Bueno, e hoxe traemos un novo caso de violencia de xénero que xurdiu o 1 de xaneiro en Betanzos. A víctima de hoxe chamase Isabel e foi asesinada polo seu marido David. Pero non foi asesinada de calquera maneira. Foi asesinada e descuartizada. Primeiro acuchillouna e despois descuartizouna para non deixar restos. Este matrimonio tiña unha filla en común e a filla pois faltaba a nai. Entonces denunció e apareceu descuartizada ali no xardín. E a familia de Isabel, os pais de Isabel mas a súa filla, piden cadena perpetua para o seu pai, David, pero a xusticia non se quere dar. E bueno, como eu xa non podo contar máis porque non sei máis, non me deron máis información, a miña compañeira Laura vai estar no seguinte programa en exteriores no seu sitio, no sitio que morreu. Así que